se plantan leituga nun trozo e plantan toda xunta. Se plantan remolacha, plantan tamén noutro trozo. Sen embargo, o chico este que é o que nos orienta é un enxeñeiro agrónomo, é dicir, entendido do campo, moi entendido. Díxonos que era mellor intercalar os regos. Un rego de leituga, outro rego de remolacha, rego de leituga, aquí tamén remolacha, aquí empezamos con as espinacas. Sabedes que a terra ahora hai que arala, hai que traballala, a terra aquí hai que abonala. Aquí abono non temos moito, entón temos que valernos a propia erva cando Enrique corta, imos que cando deixa por ali, vedes? Entón eu baixina no carretillo e cando enregoi por aquí, que non chegou, había pouca. Non chega o abono que ten a terra, ten pouco abono. Entón imoslle botar turba. A turba é un abono vegetal, está formado por restos vegetais. Nos montes, cando caen a faísca, as follas dos pinos e tal, e ervas que van podrindo e outros restos das polas, entón van podríndose no chan e forman unha capa moi rica en terra, e iso chamase turba. Vedela? Miramos aí e dai reifiñas por aquí e trozos de vegetais. Entón, hai dous tipos de abono. Aquel que está alá, que é unha especie de graíños, aquel é un abono mineral, e isto é un abono vegetal. Cada planta que plantedes, tedes que meterlle unha pouca deste abono, porque lle axuda despois, igual que facemos nas macetas na casa, sempre que botamos terra rica, verdade? Pois aquí necesita terra rica. Bueno, pois a ver,